A chuvia e o mal tempo destas últimas semanas non impide a boa evolución das obras de acondicionamento da travesía C550 dende a zona da Barquiña ata a Alameda. Segundo explicou o alcalde Santiago Freire, a actuación ten unha dobre finalidade. Por unha banda, o reforzo da seguridade viaria en toda a zona e por outra a súa mellora estética, coa reordenación de todo o vial, incluindo novas prazas de estacionamento e instalación de mobiliario urbano. As actuacións a desenvolver nas beirarrúas pois prácticamente están rematadas. De feito, en canto as condicións climatolóxicas o permitan, rematarase o último tramo de beirarrúa entrando en Noia a marxe esquerda, digamos unha zona que desemboca no que era o antigo restaurante Santolo, onde se vai a completar ese tramo de beirarrúas. Era un punto onde antes non existían beirarrúas, tiña unha accesibilidade comprometida e en moitos casos pois non era posible o tránsito nin de un carrito de bebé ou de unha cadeira de rodas ou incluso os propios peatóns tiñan que pisar no propio carril de circulación para poder chegar a este punto de confluencia ca Alameda. Agora vai a quedar solventado, xa están colocados os bordillos e en canto melloren as condicións climatolóxicas pois aplicarán a capa de formigón para deixalo listo. Precisamente hai uns días comezaban tamén os traballos de demolición previos á construción da que será a nova glorieta, que sustituirá a actual intersección que dá acceso ao centro comercial e ao Porto da Barquiña, un punto negro da circulación na zona, no que se rexistraban numerosos accidentes. Esta mesma semana iniciábanse as obras de demolición do perímetro da glorieta da Barquiña. Esas obras van a posibilitar que ao longo das próximas semanas se execute esa glorieta e tamén, en canto o permitan as condicións meteorolóxicas, vaise a proceder á pavimentación en aglomerado en quente de toda a travesía, o pintado e sinalización dos carrís de circulación e dos carrís de estacionamento. A obra, financiada pola Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, cun orzamento de preto de 1,2 millóns de euros, virá a mellorar significativamente unha das principais arterias de comunicación de entrada e saída á vila.